O talento das empresas da nosa provincia deronse cita no Emprégate Fest, que se celebrou este xoves na Praza da Horta do Seminario. Os asistentes puideron participar en diversas actividades para facilitar a súa incorporación ao mundo laboral, asistindo ás conferencias e mesas redondas, potenciando as súas competencias e habilidades comunicativas a través de diversos obradoiros e presentando as súas habilidades en entrevistas rápidas duns 10 minutos cos representantes das empresas. Esta iniciativa promovida polo Campus Terra da OSC ca colaboración do Concello de Lugo e a Asociación de Empresarios do CEA e as Gándaras tamén se sumaron a Deputación e a Xunta. Para a entidade académica, o principal obxectivo do Emprégate é atraer novo alumnado ao campus lucense. Si somos capaces de vender que a todos os nosos títulos teñen unha elevada inserción laboral, e esa inserción laboral é dentro da provincia de Lugo e dentro da cidade de Lugo, cataremos moitísimos máis alumnos, porque hoxe en día a elección por parte dos alumnos un dos parámetros máis importantes é se ese título que están facendo van a poder traballar casi seguro dentro dos dous primeiros anos despois de rematar a titulación. Entón, se o conseguimos, pois teremos cada vez máis alumnos. A alcaldesa valorou a feira como unha vía que contribúe a fixar poboación nova na cidade. Creo que fixar o talento é fixar poboación, é desenrolo de cidade. Sempre falamos deso porque agora que conseguimos os 100.000 habitantes queremos seguir medrando. Está medrando a cidade, está medrando o Campus Terra. Por lo tanto, esta feira o que consigue é ese impacto, ese flechazo, a ver se o conseguimos entre empregados, entre empregadores e posibles empregados. Pola súa banda, o deputado de Promoción Económica e Social dixo que é necesario traballar para reter talento e tamén para dotar as empresas de postos de difícil cobertura. Porque os itinerarios formativos que se prestan desde a distintas consellerías pois non son os axeitados para poder despois chegar ás empresas. Non? Polo tanto, definir ben os itinerarios formativos, reter o talento e decirle ás nosas empresas que en Lugo hai moito talento. Durante o encontro foi moi importante a interactuación dos demandantes de emprego cos reclutadores de empresas que se deron cita na iniciativa. Estiveron algunhas xa moi consolidadas na cidade e outras cun carácter innovador e tecnolóxico. Todas, ademais da parte formativa ou a experiencia para os postos concretos, valoraron a actitude do demandante de emprego. Sí que hai unha parte de preparación, evidentemente, bueno, pues, si é en la parte de departamento de soporte, pues, para a central hai unha parte académica, innegable, e logo pues, para a parte comercial, pues, unha experiencia previa ou, sobre todo, moitas ganas de trabajar. Como Torre de Noites é unha empresa familiar, con unha cultura tradicional, y demás, pues lo que buscamos es gente comprometida con la empresa. Nosotros también nos comprometemos con el empleado en ese sentido y bueno, pues un perfil que tenga ganas de remar con nosotros en la misma dirección. El feeling es importante y la actitud y como los veas para nosotros o para mí a la hora de valorar una candidatura es importante. Outros participantes, como Aleutos, naceron da man de titulados do Campus Terra como proxectos de autoemprego, que unha vez consolidados necesitan máis traballadores. Ahora mismo estamos nesa fase de buscar novos, digamos, empleados para axudarnos a escalar o noso traballo. Son perfiles que se traballan, digamos, aquí no Campus Terra, dentro do ámbito da enxeñería agrícola, topografía, forestales, porque nosotros traballamos moito na zona no eido rural. O Emprégate Fest contou con varias mesas redondas na que expertos na materia abordaron temas de interese para os participantes, como esta, na que se falou do mercado laboral visto por empresas, organizacións, administracións públicas e persoas demandantes de emprego. Noutras falouse sobre a formación e capacitación adaptada ás saídas profesionais e sobre o futuro da inteligencia artificial na selección de persoal. Certo, nosotros en selección de personal ahora decimos ya parecemos